Decirvos que teremos hoxe 3 charlas e mañán outras 3 charlas. Hai unha charla máis das que tiñamos prevista porque, bueno, foi unha especie de agasallo de última hora. Hoxe nos acompañan Antonio Vázquez, Toño para os amigos, José Ángel Rodríguez e Miguel José Ángel Rosales, perdón. Rosales, pero nos chamamos Rodríguez e Miguel Losada, non? Cada un deles fará unha charla sobre distintos aspectos do entroido que iremos presentando sobre a marcha. Eu non quero enrollarme moito, intentarei non enrollarme moito máis do estritamente necesario para deixarlles o maior tempo posible a eles e que despois vos falades preguntas se queredes. Simplemente comentar un par de cuestións, que o entroido parece que é unha cousa moi coñecida por todos e xa moi falada, pero cando realmente afondas no tema, daste conta que basicamente non hai nada feito. Todos se repiten uns aos outros, os mesmos tópicos, as mesmas cuestións. Hai uns traballos de referencia, uns traballos etnográficos de referencia, pero despois a nivel de monografías tampouco hai moitas, non? Entón, digamos que non é que este todo dito, senón que casi nada está dito, non? É moito máis rico do que creemos. E aparte en Galicia temos un entroido que non é que sexa único en Europa, porque cousas similares hai dentro da península en todos os países de Europa, pero o que sí é único é a cantidade de expresións do entroido diferentes que hai e que perduran hoxe en día. Nos, nese aspecto, sí que temos sorte, non sei o que durarán, pero por agora temos sorte respecto a outros lugares onde ainda se conservan moitas tradicións e algunhas nun estado moi puro, que para este caso é un estado arcaico. Entón, o entroido, sabes que o entroido é un tempo tamén onde había certas licencias para facer cousas que durante o ano non se facían. Unha delas, eu son dunha parroquia, miña familia da parroquia de San Martín de Salcedo, porque todos os galegos somos de parroquias, non? Pode vivir sin concellos, sin a xunta, sin o estado, pero sin parroquia non se pode vivir. Entón, na miña parroquia habían polo entroido unha tradición que eran os predicadores ou predicadores, unhas persoas normalmente sempre as mesmas, sagas familiares que iban herdando de pais a fillos esa tradición, facían coplas satíricas e se xuntaban no tempo de entroido e se facía unha especie de predicador porque predicaban e se criticaban determinadas cousas do momento, parodias, episodios que pasaron ao longo do ano con determinados veciños. Entón, ese é unha das características tamén do entroido, esa capacidade de criticar e tal, non? Entón, bueno, vamos a facer un inciso. Por favor, Carmen, pasa. Sí. Non, sente. Bueno, Carmen da Silva, concellera de festas, que pensou que non éramos tradicionais e que íbamos a empezar 5 minutos máis tarde, pero esta vez xa decidimos ir europeos. Sí, sei que tendes un acto agora. Entón, o que iba a decir xa para rematar é que esa capacidade de crítica, intentarei centrarme con esa capacidade de crítica que había no tempo de entroido, eu creo que hai que mantela, non só no entroido, senón todo ano. Entón, eu quero dicir que nestes tempos de barbarie que vivimos, nestes tempos de terrorismo financiero e de volta a un sistema feudal, pois os que temos a sorte ou a desgracia de vivir nun país como que estamos en vías de subdesenvolvimento, que haxa determinadas administracións que lles pareza non só lógico, senón que apoyen actos como este. No caso noso foi o Concello de Pontevedra, que quiso colaborar con nós a través da Concelleira Carmen da Silva, pois é de agradecer, e máis nun momento no que calquer tipo de evento ou de cuestión, fenómeno, que non sexa susceptible de unha rentabilidade económica non ten sentido. Entón, nós, como si queremos que ten sentido para nós, para a xente, para que poda pensar por si mesmo, non lle como a cabeza, pois seguiremos apostando seguiremos elixindo, optando, traballando, escollendo, porque eso apostar é patagón, por facer traballos de divulgación sobre a nosa cultura, a nosa historia e o noso patrimonio, non? Entón, seguiremos sendo radicais nese aspecto.
E xa non digo nada máis, non sei se Carmen queres comentar algo, pois entonces, bueno... Darnos os parabéns en todo caso por organizar estas jornadas. Pois gracias a vos, gracias tamén a Casa das Campás, neste caso a Universidade de Vigo, que nos cedeu o local, e gracias tamén a xente que nos cedeu o sobre aquí, para... Non, pero este é dos vos. Bárcena non está. Agradecemento a Jesús de Vilaboa, que nos deixou os traxes de Madama e de Galán, a Xerardo Santomé de Vigo, que nos deixou o traxe de Merdeiro, a Benito Salgado, que nos deixou os traxes de cigarróns, iba a decir periqueiro para fastidiarte, non, de cigarróns, a súa muller, a súa filla, que nos axudaron a montalos, a Xosé Feijóo, a Rosalía Rodríguez, que nos deixaron instrumentos, a Conchi Pereiro por axudarnos tamén a montar, Eugenio e Maruchi de Salcedo por os traxes. Igual me esquezo de alguén, pero como mañán temos máis xornadas, pois rectifico. Agora dou paso a Antonio Márquez, que será o primeiro ponente, e lle paso o micrófono, me digo polo pinganillo, o compañeiro, que quede grabado. Antonio va a falar do Entroido Urbano en Pontevedra. Antonio é un músico tradicional, leva máis de 20 anos en temas da música, é membro fundador e percusionista dos Chichisos, é membro tamén do grupo de baile de Trepia, e tamén do grupo de canto tradicional de San Jaipello, que se baile de todos os paus. E agora vai dar o pau aquí, falando do Entroido. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, isto vai ser unha somera charla sobre o que é o carnaval en Pontevedra. E digo carnaval porque o de Pontevedra carnaval e non Entroido ni Antroido. Entroido e as súas variantes, como era Entruido, Entrudo e máis, significaba nada máis que para as zonas rurais, vilas pequenas, e o que se facía pois hai 100 e pico anos e despois chegando hasta o século XX. E quedan algunhas cousas pequenas por aí. O carnaval é o que se fai nas grandes vilas e cidades, que foi a cabalo do século XIX-XX, que se importou das modas de fora, tipo París, Venecia e Madrid. E por iso vamos a falar do carnaval de Pontevedra. Bueno, referente ao carnaval en sí en Pontevedra, hai bastante documentación xa do século XIX nos fondos do museo, os arquivos de Víctor Armesto, e se sabe que se vestía xente pois farrapeira, quero dicir, con traxes vellos, roupa bella, a roupa dada volta, que tamén era un símbolo de Antroido. En 1861 se sabe que, por exemplo, organizaban tamén os alumnos do instituto, organizaban os entroidos na cidade, facían a publicidade, chamaban a xente para que cooperara con eles e saíran á rúa, eran na rúa. Despois, o que sí foi un momento de inflexión foi do ano 1876, cando os irmáns Muruais, Andrés e Jesús, xunto con algúns amigos, montaron, semanas antes do carnaval, montaron unha falcatruada. Creo que foi Andrés, que se vestiu con pelexos de animais, se puso unha máscara de madeira de un animal, e andou por algunhas noites saindo por Pontevedra metendo medo a xente. Tanto chegou a cosa que está recollido que hasta se dobrou a vixiancia durante unhas noites para ver se pillaban a ese tipo que metía medo, ese monstro. Os habitantes da Moureira o identificaron como Urco. O Urco era o ser da ultratumba, vendo do orco latino, era o máis alá, non? Donde se iban os mortos e non voltaban. Desapareceu Urco por aquelo de que parecía que había bastante presión, a ver que pasaba, e desapareceu. E no Entroido, o sea, cando chegou o Entroido, convertiron os irmáns, convertiron a Urco como rei Urco, e fixeron, que hai que rirse dos carnavais de hoxe, e fixeron unha terrible, o sea, chegou Urco polo Lérez en barco, con sus huestes, con sus tropas, comparsa, tal, e subiron e atopáronse con Teucro, que era
o defensor mítico da cidade de Pontevedra, e fundador. Entón, Teucro tiña que defender a cidade, pero vendo que as forzas do Urco eran maiores e tal, pois rendiuse, se abrazou. Estuveron 3 días, que eran os 3 días de Entroido, de fara e con festas. Hai quen di que morreu nunha comilona que lle ofreceu Teucro, envelenou a Urco. Entón, aí acaba o Entroido. Bueno, isto despois de pasar todo un desfile desde a ferrería, desde un castelo que creo que tiña montado ali, facendo un paseillo hasta a Praza do Teucro con comparsas, as tropas e todo. Bueno, os seus soldados, na mitoloxía do carnaval pontevedrés, volveron a seu reino, e aí acabou ese ano. Pero no ano 1888, a Sociedade de Recreo e Artesanos, con Roselio Lois, pois recolleron o testigo, e como xa Urco había morto, se sacaron da manga o Urquín. Urquín era o fillo de Urco, que viña tamén a Pontevedra, pero para vingar a morte do pai. Entón, tamén, aí non sei exactamente, pero por as Corvaceiras, por aí, desembarcou, e esperaba Teucro, tamén, o asesino de seu pai. Recuou hasta a ferrería, onde estaba o castelo, ameado e toda a gaita, e entrando na ferrería, pois loitaron unha hora, entre comillas o de loitar, ao final se rendiu. Se fundiron un abrazo e montaron un desfile de Aquí te espero, durante 2-3 días do Entroido, de festas continuas. O Teucro, máis o Urquín e as súas huestes. O mércores de cinza dese Entroido, dese carnaval, o Urquín colleu as cinzas do seu pai e con elas voltaron ao seu país, de volta para lá. E a este é o orixen do rei Urco. Despois, a cabalo do século XIX-XX, hai unha, xa no último tercio do século XIX, hai unha tendencia a pasar o Entroido das rúas e metelas en recintos pechados, como son as sociedades de Pontevedra, como dice o Casino, Mercantil, a Peña que había, a Sociedade Recreativa de Artesáns, e métense a xente métese nesas sociedades. Que pasa? Que cambian totalmente o significado, porque o Entroido en sí significa volcar todo o que é normal durante os 365 días do ano, e os ricos, os pobres poden convertirse en ricos, poñelos a parir, que non pasa nada. O sea, é inversión de toda a sociedade. Con eles, con este paso xa aos recintos pechados, xa nin os traxes son os mesmos, se buscan traxes xa de corte máis veneciano, máis madrileño, e perdese todo ese encanto. O que consiguen con eso é que, como non teñen a quen darlle a volta, porque son eles os que a xente facía mofa deles, eles xa non fan mofa de nada. Entón, ciñense a facer os seus bailes de salón, e hai que ver as fotos, que hai un libro, non sei se anda por aquí, que non o coñezco personalmente, de Ramón Rozas, que é o libro de oro do carnaval en Pontevedra, que está moi ben porque hai unhas fotos increíbles, e se ven que hai unha tendencia a vestirse moito de arlequíns, perrots, e tamén se usaba moito o traxe tradicional, como o disfraz de carnaval. Pasado esta época, bueno, chegamos ao Entroido o Entroido, máis que o Entroido, que cuadrou en Entroido, cando morreu o Loro Rabachol en 1913, que este ano fixo 100 anos. Ben, eso é un punto de aparte, porque o que se montou ese ano, din, según as crónicas, que superou aos milleiros de persoas que habían visto de Urco e Urquín. Entón, sobre o Rabachol, bueno, hai quen di que viña
de un cargamento que viña coa flota das Américas que se perdeu en Rande en 1702, e Figueira Valverde din que un daqueles papagaios era un ancestro bueno, decía en plan broma, en plan serio. Fíxose moi famoso o loro este, que todos sabedes, supoño que historias del, pola mala lingua que tiña. Tiña unha frase que era se collo a vara, que era o que lle decía o don Perfecto Feijóo, para cando se portaba mal, el repetía constantemente a xente que pasaba, tamén avisaba na botica do Perfecto se entraba xente, pois o avisaba, e dependía de quen entrara, así decía, quero dicir, se el catalogaba que o que entraba era de certa alcunia, decía, hai clientela, don Perfecto, hai clientela na botica, pero se veía que era de baixa estopa, pois decía, don Perfecto, hai parroquia. O sea, diferenciaba xa era un cabroncete. Tamén ten un detalle unha vez con Emilia Pardo Bazán, que veo aí a botica, claro, bueno, o loro estaba exaltado e lle dixo calquer historia, ela lle fixo así co paraguas diante, e o loro creo que lle soltou unha que non se pode repetir. E o señor Perfecto Feijóo, claro, desfacéndose en disculpas diante dela, lle dixo ela, vendo que a quen ten de dono este loro, enténdese de porque fale tan mal. E aí quedaron as cousas. Despois, pois, no 1900 creo que foi, Labarta Pose fixo no carnaval daquela unha propósito é unha peza teatral pequena recollendo as circunstancial do que pasaba ese ano e tal, non? Bueno, lle deron un papel a la Rabachol, nunha das escenas. En unha das escenas na que tiña unha conversa con un borracho. E tuveron que sacalo do escenario, porque empezou a lanzar improperios e había señoras que se molestaban ali diante, e tuveron que sacar. Bueno, despois ocorreu a morte, houve máis historias, como aquelo de que imitaba os silbidos e os arresos dos carreteiros cando había carretas diante, se estaban descargando e dicía arre, e salió o burro e caía toda a carga e cousas destas. Bueno, de finiquito en xaneiro do 1913, o 26 ou 27, e fíxose un gran enterro, o sea, con comparsas, banda, foi a banda de música militar que había, bueno, un cortexo fúnebre, estuvo primeiro na botica, creo que o embalsamaron, non? Despois o pasaron ao Circo Teatro, que estaba aí nas Palmeiras, e despois fixeron cortexos. Bueno, creo que foi impresionante a historia, xa che digo que según as crónicas superou a xente que o miraba, superou con creces o que había pasado co de Urco e de Urquín, o sea que gordo. Por eso digo que comparado co de Ose, antes sí que sabía montalas. Despois, pois, un pasado do Rabachol, durante esa época hasta a guerra non houve variación apenas, quero dicir, a xente seguía indo ás sociedades estas, aos liceos, tal. Chegado a guerra foi prohibido, obviamente, o carnaval a nivel estatal. Durante o franquismo, bueno, tamén estuvo prohibido, o que pasa que se facía con certa, digamos, deixando que se fixera os prebostes das cidades, os políticos, os cargos, nas sociedades, sempre dentro das sociedades, nada da rúa, porque eles tamén pertenecían a esas sociedades, entón facían o ollo grande. Vamos a ver, no ano 1900, eso fixeron a partir dos anos 40, e aquí creo que era Ponce de León, que era alcalde ou gobernador, e deu mangancha para que se fixera, pero sempre deso.
E había unhas historias, non podías vestir ni militar ni de crego, e non podías cantar coplas que lles podías molestar aos señores. Entón, pois así estuvo todo durante o franquismo e hasta que morreu Franco, que, bueno, empezou a haber un pouco de máis movida pola rúa e tal. Pero foi no ano 84, cando así un grupo de xente de Pontevedra, entre o que estaba Alberto Guerra, que non sei se anda por aí, estaba como se llama, teño que anotalos aí, os irmáns José Manuel Brea e Suso, bueno, máis xente que agora non me acordo o nome, Vivian Araujo, creo que estaba, que era que se encargou de vestir o Rabachol hasta 2003, creo que foi. E toda esta xente xúntase deciden sacar, con máis, deciden sacar o Entroido da Rúa, o Carnaval da Rúa. E foi un ano de transición. O ano seguinte, no 85, xa se sacou a morte de Rabachol, que foi un éxito, porque eu recordo que os 2-3 primeiros anos de Rabachol a zona bella era unha marea negra, e agora a verdade é que está bastante desvaído. Bueno, pois esta xente sacou o Carnaval da Rúa, eran pregoeiros coñecidos e menos coñecidos, ao longo dos anos se añadiu a Día da Filloa, o baile infantil, e chegamos así case hasta o día de hoxe. Non hubo maiores variacións, salvo desde os principios dos 80, que as desfiles con comparsas, os grupos estes de airiños de Bora, os canecos, as ibaritas, todos estos que axudaron a levantar o carnaval en Pontevedra na rúa. E sigue habendo carnaval na rúa, gracias a Deus, e fixeronlle competencia ás sociedades, aínda que estas siguen facendo bailes, non? Aquí no Mercantil, no Liceo Casino de Fachas, e... Coño, vai, así. A Clara. Bueno, bueno, pois non hai moito máis que dicir. Salvo que, bueno, esperemos que sigamos disfrutando do Rabachol, do Carnaval en Pontevedra. E, bueno, vou a darlle paso xa ao seguinte porque o tempo me parece que se pase. No, o tempo vamos ben, así que non te tapas tan fácil. Se alguén quere facer unha pregunta agora...